Rouban unha escultura de pedra nun área recreativa de Cambados e foxen con ela sen deixar rastro. O Concello denuncia que este é o cuarto acto vandálico nestas áreas de lecer municipais no que vai de ano. Pensan que cometidos polas mesmas persoas. Piden colaboración cidadá por se alguén pode dar pistas que conduzan os responsables. Foron os operarios municipais que viñan facer o mantemento desta área recreativa en Corbillón os que descubriron a desfeita. Que a escultura que estaba ali cedida pola Escola de Canteiría pois fora desapareceu, solamente queda a base desa escultura. Hai uns anos que rehabilitaron esta contorna un antigo vertedoiro ilegal a petición dos usuarios do refuxio de animais que está xusto en fronte. A parte de árbores novas que puxeron, que xa roubaron tamén un par delas cando eran pequenas, puxeron unha estatuiña aí dunha nena con unha de pedra de uns 60, uns 70, que era bonita de ver, un espacio limpio, novo. Tal que así era, doada pola Escola de Cantaría de Pollo. Calculan que podía superar os 100 kilos de peso e levárona sen deixar rastro. De uns 60 de pedra maciza, chegando pesaría, pero tiveron que ter ganas de collela. Ganas de facer dano, pensan en Cambados. Comezaron o ano con outra escultura danada no miradoiro do Esteiro da Seca. Logo viñeron outros actos vandálicos noutras áreas recreativas, así que no Concello ven un patrón. Un columpio que roubaron ou unha barandilla dunha ponte que romperon é unha intencionalidade clara. É dicir, o que fixo eso non foi un accidente, non foi un dano sin querer. E ademais ver ese mesmo patrón repetido é unha evidencia de que foi feito a mala fe. Actúan de noite en áreas en veciños. Pensan que son golpes perpetrados polas mesmas persoas. Eu estou convencido de que foron varias persoas, tanto no caso do columpio, era un columpio grande, tipo mecedora, para 2, 3 plazas. Por lo tanto, ademais, para cortar as cadeas, tiveron que levar algún tipo de ferramenta e para transportalo a algún tipo de vehículo. E o mesmo ocorre co caso da escultura. Andan á busca desta escultura e piden colaboración por se alguén a identifica en algún lado. Presentaron denuncias na Garda Civil por estes actos vandálicos, pero de momento non hai pistas que conduzan aos responsables.